pasa que hoxe estiven aí revisando uns cadernos meus e atopei unhas cousas que escribín no 2019 e impactoume moitísimo. Eu sempre recomendo escribir e logo relerte e logo se queres tírao, porque eu vou no tirar. De feito, eu escribo desde a adolescencia e todo o fun tirando. Agora en psicoloxía fálase da escritura terapéutica. Eu creo que a escritura, pois xa non quero usar terapéutica, pero sí que é unha oportunidade para nós de relernos no futuro e medrar desde aí ou ver a nosa evolución e de alguna forma asentar. Iso é tamén unha maneira de honrar o noso camiño, non? Dicir, esta era eu e hoxe eu xa non son esa persoa. Non vou ler o relato porque me impactou moitísimo. Remexiume de carallo, pero no final do relato dicía algo e xa, pum, empecé. O final do relato dicía: e cando por fin quedou soa, deixou caer a coiraza e chorou aliviada. Isto seguido do relato é super potente, porque no 2019 eu estaba aí na simulación social. Quería encaixar. Eu quería atopar persoas cas que poder compartir a miña vida. Que diste, nen tanto pedías. Era consciente, ou non era consciente, inconscientemente, eu creo que sabía que tiña que sair aí e facer o teatro social. Adaptarme, pois, todas estas cousas que falo, que isto é un proceso meu, non? Daquela, a relixión da evasión. Eu ia aos templos da relixión individualista, onde, isto é o que digo sempre, tes que buscar ser unha actriz principal ou unha actriz con un bo papel, sí? Xusto, ter a túa coiraza, ter a túa pantalla, ter, seguir o guión, tentar adaptarte, ver un pouco como funciona, encaixarte aí. Cando xa non és así moi... Porque a min sempre se me... de feito, é unha das razóns desta soidade ética e todo, é que todo o meu mellor sempre foi, ainda me chamaron hai pouco, eres unha personaxe, eres moi intensa, eres moi... Era sempre este, eres moi guai, pero non estás seguindo ben o guión. Eu escribín isto, que, e ademais, memoria emocional, atravesoume porque eu sei como me sentía ao volver da representación social. Eu creo, claro, que iso, non? Que eu sentía, eu escribía, é aquí onde entra a relixión da evasión, non? É como escribo aí, hai que se evadir. Hai que se evadir da disonancia que a ti che causa loitar por unha pertenza e por estar aí fora e ser alguén querida, validada, todo isto, que non valorada, aínda que seguro que naquel momento eu pensaba que sí que te iban valorar. Se pules o papel, vante valorar, non? Ti precisas evadirte do teu auténtico. É máis,
precisamente, tes que desconectarte dunha ética de vida que fose túa, non? Que tivese que ver cos teus valores, desconectarte diso. Non pode haber unha ética de vida porque ti tes que estar un pouco xogando co que dixan os evanxeos. E os evanxeos son eses mandados non escritos, eses mandados da sociedade. Iso é así, iso que sai no reel de Instagram, iso que se nos dixo que é o correcto. E de feito, isto que falo eu sempre de non, ou seja, conectar cos demais, mais non vincularte. O seja, hai unha desconexión, e ti para desconectar das outras persoas, o primeiro que tes que facer, pensei eu hoxe, non? Ao ler isto é desconectar de ti. Se ti conectas co teu humano, tes que conectar co humano dos demais. E isto colócate no mundo con responsabilidade. E a responsabilidade vaite obrigar, igual que estás facendo un esforzo por interpretar ese papel que di o Deus, o Deus sistema, por chamarlle de alguna maneira, se ti conectas co teu humano, tes que loitar, o que dixo eu, por unha ética. É como individualismo, pero non se traballa a individualidade. É complexo porque xusto necesitas ir ao templo, ir aos templos, sí? E compartir isto con outras persoas, e que é a única maneira de validar que todo está ben en ti. Porque ti estás facendo o papel e todo isto. E desconectar de ti realmente. E vooume a cabeza isto, porque era moi real. Só creen no Deus sistema. E ao final, sentir é pecado. Porque a religión da evasión trata de evadirte do que sintes ti realmente. Sí. Sentir é pecado. E a tua ética de vida é unha herexía. E a xente, cando és unha persoa que fai esta cousa de quero ser íntegra, é unha herexía, e daquela, ainda que ti esa vulnerabilidade agardes para as pouquiñas persoas coas que ti vinculas, se elas son fiéis a esa doutrina, ao dogma, da evasión, do individualismo, elas vante condenar. Herexe. Eres unha herexe. Eres unha pecadora. Imos te castigar. Por iso eu digo que ter unha ética de vida e ser unha persoa auténtica e ser fiel a ti mesma ten un prezo social. Que é ese. É moi heavy o momento cando por fin quedou soa, deixou caer a súa coiraza e chorou aliviada.